basicamente, o que estábamos dicindo é así, é dicir, sabes que estou recorrendo, pois estuve a semana pasada en Bayona, estou procurando chegar a todos ou a actividades que convoquedes. Se a futuro pois tedes algunha actividade, por aí que agora tedes a ferramenta que Sabín da Redic, Sabín que colgastes todas as actividades, unha delas esta última que presentastes, aí pretendemos retroalimentar, é dicir, que entre todos pois, ver as actividades de dinamización, de fidelización que tedes, retroalimentar, pois podedelas ver vos tamén. Sí, nos podemos ver ver que están facendo os vosos compañeros. Os demais, sí. E ademais, se iso funciona, eu creo que poderíamos generalo a través dunha aplicación, red social, por a calquer cidadán galego, turista, pudera acceder ás actividades que hai en toda Galicia e dicir, oye, pois mira, vou mo barco, que hai unha actividade moi interesante, pois que ele complementa, pois como fan algúns, a través de tickets de compra, accesos a un parque móvil, a uns hinchables ou un desfile de moda, como facedes, ou todas as actividades que facedes que podan participar. Que poida chegar a ser tamén de interés turístico para que eu, por exemplo, me desplace desde Ourense, alguén de Vigo, pois diga, oye, vou a Cangas, vou a todo demais.